Parta verde loureiro, deixa clarear a lúa. Aparta verde loureiro. Estás no lugar de Miodelo, parroquia de Bergondo. Se te desprazas até o número 11, poderás coñecer a casa na que se criou María Antonia Calviño do Campo, emigrante e loitadora. De familia humilde, María Antonia ía emigrar por os Estados Unidos como tantas outras veciñas de Bergondo, pero finalmente queda en Cuba. Alí desenvolve oficios comúns na historia da emigración. Traballa no servizo doméstico, facendo puros habanos e é porteira. Xa de volta en Bergondo, e viúva, a súa vida muda drásticamente coa Guerra Civil. A súa filla Angelina casa con Amador Domínguez Pan, o que será un dos guerrilleiros máis emblemáticos desta zona. Toda a familia sofre a represión por lle dar a Cubillo cando estaba escapado. Antonia conmuta a pena dos seus fillos e permanece presa 20 meses no cárcere da Coruña. O seu neto Raúl, fillo de Angelina e Amador, foi envelenado e asasinado con 4 anos nunha das visitas á prisión. Pouco tempo despois, en xaneiro do 1949, Amador foi executado a garrote vil no cárcere da Coruña. Antonia soubo quitar a súa familia adiante soa. As vivencias desta muller e moitos dos seus obxectos son conservados con primor polas súas descendentes que mesmo doaron os documentos familiares vinculados coa represión á Real Academia Galega, para que a súa historia non se esqueza. Bergondo en feminino lembra a María Antonia Calviño do Campo pola súa fortaleza e dignidade, e o seu vínculo coa emigración e a represión.